Sí, amiga. A xente pensa que a expresión as meigas a velas ailas é galega, pero non, ese ailas é castelán. Isto dame pé a contarvos como soldan cos verbos os pronomes o, a, os ou as. Se o verbo termina en R ou S, elimínase o R ou o S. E o pronome o transformase en lo. Vou comelo caldo. Vou comelo. Cómelo caldo. Cómelo. E se o verbo acaba en ditongo decrecente, hai que cambiálo o por no. Comeu o caldo. Comeuno. Papei o caldo. Papeino. Papou o caldo. Papouno. Papoi? E no resto dos casos só se engade o pronome e listo. Come o caldo. Cómeo. Como o caldo. Como. Coma o caldo. Cómao. Vou acabar empachada de tanto caldo. Pois con estas regras ben podes deducir como se di a famosa frase: as meigas a velas hai. Rega non é outro castelanismo. O correcto é dicir ourego. A min gustan unhas pizzas con ourego, con esa masa, con queixiño, con mozzarella, queixo, xamón, champiñón, salchichas, pimentos, atún, olivas, pero non aceitunas, pepperoni, polo e touciño entrefebrado. E touciño entrefebrado? Para que dicir bacon se temos touciño?